A rapazada recolleu os galardóns do certame gráfico e audiovisual convocado pola xunta para conmemorar este 25 de novembro. A Cidade da Cultura colleu esta maña o acto de entrega de premios aos nenos e en nenas recoñecidos no certame gráfico e audiovisual da Xunta de Galicia polo Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Escolares de Lugo, Pontevedra, Santiago de Compostela, C, Ourense, Ferrol, Salvaterra de Miño e Burela recolleron os seus galardóns e guardaron un minuto de silencio xunto a Conselleira de Igualdade en homenaxe ás vítimas e para sensibilizar a poboación. Lorenzana apostou na súa intervención pola educación nas aulas. Formación en valores ten que ser un eixo fundamental para calquera goberno e un eixo de todas as políticas educativas. En Galicia temos este compromiso. Temos este compromiso en todo o goberno, o ten a Consellería de Educación, e, como dixía hoxe, representada polo director xeral, o ten o presidente da Xunta de Galicia, e, por suposto, ten a Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade. En Galicia temos un compromiso claro que é formar vos estudiantes, pero tamén formar vos cidadáns. E por iso queremos que as nosas aulas sexan auténticos espacios de inclusión e de liberdade. A titular de Igualdade destacou as propostas do concurso pola súa originalidade e reflexión acerca desta problemática.